Es De <laughs> <laughs> Dendo recunchos máis dispares e escuros do país, xa está aquí o exército meque meque Benvidas unha tempada máis ao exército meque meque Unha tempada que ven cargaíña de novidades, de cousas chulísimas que preparamos para compartilhar con todas vos E, e pois, que vimos cargadiños de, de, iso, de enerxía e, e de innovar e innovar e innovar E tanto innovamos que uh -huh. Viñón, bueno, vimos novamente o acompañados eh, Acompáñame como outro ano máis Aquí o Miguel Gómez Abad Que tal, Miguel? Ostra, ver, creo que é a primeira vez que dixo o meu nome completo na radio Si, sí, sempre te seguido. chamo Mike Wasowski <laughs> Me chamas Mike Wasowski, o Migui, o Mike ou... tonterías, pero bueno Sona serio eso, eh? Sona es moi serio, porque que esta que... tempada, esta tempada, ainda que está costando arrincar, porque... costa arrincar, pero parece que ven seria, e eh, ven moi seria, e como eu pensaba, decía, eh, conquistar o mundo... Eh, pero seria como? Seria de que... temos guión, Ah, vale, pensei que ibas a dicir que íbamos a ser un programa aburrido. de No, é que temos guión, non como das outras tempadas que viñamos en preparar bueno, nada. Hombre, bueno. Pero é que, eh, iso, que vemos moi ben preparados, e pensamos, para conquistar o mundo non chegan ni unha nin dúas persoas, e sempre temos que buscar reforzo dunha terceira compañía e dirá a xente, onde está Xubi? Xubi, esa, ese personaxe do Xerzo Mequeme que, me, que, que tanto mm. nos daba que falar. É o que máis cariño tiña. Eu creo xente, que máis, eh. que sí, a nos podían nos suprimir. Podían nos cortar a cabeza. <laughs> Pero Xubi, é eh, eh, nada, pedimos a Xubi que hoxe non está aquí que nos eh, mandara un, un audio. De despedida, non? Uh -huh. Ay, está aquí. Xubi. Parece ser que quieres decir algo. Te escucho. Sí, sí, por supuesto que sí. Ahora he de irme. Mi planeta me necesita. Unha amagua por Xubi que xa non está con nós, pero ten que ir ao seu planeta tamén a estender o xerzo meque meque. E xa non estará... Vai eh, propagar o mal por aí. Vai propagar o mal. E a ver, aínda que o despedimos así de mala maneira, eh, o Xubi por aquí volverá algunha vez, de vez en cando, pero eh, tiñamos que suplir o seu, o seu oco cunha persoa que demostrou en varias ocasións ser unha gran mequemeque -meque. eh, demostrou no eh, Das... Si, sí, si, sí, máis que os propios meque meques. Si, sí, máis que os... Eh, é unha meque, meque real. E eh, por iso temos con nosa Lidia Veiga. Que tal? Hola, que pasa? Benvida vida. Oxe xa, xa non como convidada, é meque, meque general. Estou que non mo creo. <laughs> que tal? Que, que, que tal ben. por aquí? Esperando a miña chapa de Xinchan. Sí. Porque da última vez, Xubi, que che mando bicos dende aquí, prometo que en tal asille igual de ben que a ti. Dixechemesme, bueno, prometimos. Aí en un pouco foi a cousa de todos, que a próxima vez que eu viñera aquí, a terceira, véase, esta vez eu tria unha chapa de sinchan e a miña chapa de sinchan non está aquí. Eu rescatei esa información do ostracismo absoluto. <laughs> hai probas, no hai probas. É que e hay que, que, cumplir. E que nas visitas de Lidia Veiga pasaron pasaron como se di, eh, premonicións. Que, sí, que que parece que se van cumprir. O da chapa no se cumplen, Pode ser. Pero que veñen outras cousas tochísimas, nos sabemos, veñen <risa> <risa> Tenho unhas cousas enormes que a mellor sí que se van cumprir. A mellor pode ser. Cando volva Lidia Veiga van pasar cousas. E Lidia Veiga volviu... Cousas paranormais. E van pasar cousas. Por iso decía que vean unha tempada cargadinha, cargadiña de cousas eh, e novidades moi chulas, por iso. Como, por exemplo, a pedazo música original que se trae esta nova tempada, o Xercito Meque, Meque que está feita por Brais Iriarte, que lle mandamos as grazas dende aquí, sí, porque pues, eh, a verdade que é un auténtico crack con dúas cousiñas que lle dixemos, rápido se pasou ao lado malvado ca súas habilidades musicais. O sea, foi fácil de convencer, eh? o sea, sí, no fondo tamén quería. É certo, estaba, tamén é certo. estaba tentado. <laughs> pasar... No, no, xa contatou el con nós, incluso. <laughs> Nos, sin, sin pedirlle nada, xa contatou el con nós. Sí. arrastrouse hacia nós. Pois pues nada, eso que mandamos un bico enormísimo a Brais, sí, que ademais aproveito para decirvos que eh Brais está ahora mesmo en xira con eh unha obra de teatro que se chama A música non amansa as bestas, nunca mellor título no tamén verdad. para promocionar aquí no Exército me que me que unha obra de teatro, e que miredes as súas fechas porque están atopísimo, así que aproveitamos este espazo para facerlle aí promoción no, no, a Brais. Pero ao monstro este de Harry Potter tocaba a flauta e calmaba, o das tres cabezas. Sí, o, ca o era un can, certo. un, can un cancerveiro. Ese, uh -huh. ese sí que o calmaban uh -huh. música, eh? Pero este este ao todo o contrario, porque eu a xente que lle puxe na cabeceira para ver ese feedback, eh ese me que me que queda incrustado aquí dentro, estás toda a tarde, me que me que me que me que. Bueno, mentras que a xente que era consumirnos Sí, esa sí. <laughs> sí, es, es esa é a palabra. Sí. Pois pues si, sí, pois pues si. Sí. Eh tamén agradecer porque tamén non nos podemos esquecer de eu diría medio Arzúa. De, de... Sí, prácticamente todos, e todas as veciñas de Arzúa que participaron nos vídeos promocionais uh -huh. da nova tempada Xarte un de Xarte totalmente porque eran dende de os cativos de Arzúa hasta a xente con máis idade de Arzúa estiveron participando na promoción do programa. Sí. Así que agradecerlle tamén gracias. a Gonzalo e o Bar Pedrito, Pedrito se si uh -huh. vades por Arzúa te tedes que ir probar queixo, pero tamén tedes que tomarlle unha caña ou un zumito de laranxa a o bar Pedrito, que estades invitados non, pero estades máis que que convidados a acercarvos a Stali. Eh, pois sí, eh, eh, pois iso, que comezamos a tempada moi ricamente, eh, preguntámonos, eh, a xente acordarase que é o exército mequemeque? -meque. Uh -huh. eh, que é o exército mequemeque? -meque, quen son os mequemeques? E claro, dixemos, estaría ben explicar quen son esta banda criminal E é que esta banda criminal nace no mundo de Crayón Sin Chan Sería coñecida por, creo que, todo o país E que consiste nun cativo non que vai facendo as súas trasnadas Ten un ídolo que se chama Ultraheroe E Ultraheroe claramente ten uns antagonistas que son Os máis importantes da historia Posiblemente, e os que máis maltratan eh, dentro da serie e nos reivindicamos todo o contrario, que os mequemeques pois, son persoas excelentes que o único que queren é conquistar o mundo e non ten nada de malo conquistar o mundo no, hai que poñarse do seu lado, ver as súas perspectivas igual claro. hai que entendelos tamén e igual con teñen, rebeldes son os que máis mola igual teñen motivacións sanas Exactamente <laughs> no lo sé. Por que ultrahero é, é bo? Non o sabemos, ninguén non o explicou E por iso nos reivindicamos a figura dos mekemeke É -Meke. para entender que son os mekemeke -Meke, Son estes malvados Que están coñecidos por ir uniformados de morado Ter varias letras nos seus uniformes Por exemplo, o Meke mekemeke Z E ter outros personaxes pois, Que conviven neste universo de crayón Como o general Chimpan Monkiki eh, teño por aquí máis de beleza destructora uh -huh. sumi sumi e eh, diri diri a ver, os nomes non están moi <laughs> son fantásticos, imagínate Te ser un bien. fillo e poñerlle diri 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 sumi sumi diri diri sumi, abad sumi. <risa> <risa> a un neno que a cabeza O sea, co corpo de Miguel, pero que a cabeza de diri, diri sabes? Bueno, cousas máis bestias han visto sí. na, na, historia E que fan que fan estes eh, malvados eh, meque, meque Intentar loitar contra, contra o ultrero e non o fan só so. E este é o noso papel, recrutar a máis mequemeques que se unan a este bando. E este lexión, estes soldados rasos son os bibip, que están caracterizados por ser persoas que van infundadas nun traxe negro e cun b branco na lo, na cara, na cachola. Na cachola uh -huh. que se lles distingue perfectamente. E convidamos a todo o mundo que escoita a nos radio, que nos coita a través dos podcast ou a través de alguna plataforma de vídeo, que se si unha certo me que que forme parte destes soldados eh, beep beep, e que veña a facer falcatruadas ao final con nós. Uh -huh. E que algún día venceremos ao ultra heroe que sempre acaba perdendo, o pobre, xerto, un meque-meque, pero un día chegará... Xiquera... Cartos non damos, eh? Non, no, pero... Nos creo que a idea é poñernos sempre nese lugar dos malos, non? Como uh -huh. o exemplo da tempada pasada e o do Tim Rocket que sempre saen perdendo, ata son adorables, en algún capítulo... E nunca se renden. Non, nunca se renden, hai insistencia. Capacidade de, eh? de eu... perseverancia. Eu teño, gana. eu cando as perdeu a Liga Pokémon, ou quedou eliminado, eu alegrei de verdade que me alegrei é sí, un, sí, sí, sí. sí, sí, un sí, personaxe bastante detestable si, si, si Sí, sí que, que o era, como é como sí, este sí. como... una... típico personaxe perfecto Eu senti como unha vitória do Team Rocket Lembremos que As eh, non gañou nunca unha medalla Todas xa regalaron Porque cando iba os eh, pabillóns estes eh, a conseguir as medallas Loitaba, perdía, dabanlle magua e lle daban a medalla Buah, Eso sí que ten que ser triste Non gañaba que che dean medallas por pena. Por pena. É que prefiero ser mala persona. Bueno, igual, igual algo, algo ben facía. Eh, que, sí. quedaba así. Estaba en 4,9. En 4,8. <laughs> e, e o profesor, que llevou do xinásio, te dixo, bueno, veña. E aí chorar. E aí chorar, sí. Como todos vamos a chorar na universidade a veces. Sí. Bueno. <laughs> Estamos recordando eh, lembranzas da universidade. Eh. E, eh, e eh, con iso eh, facemos ese chamamento a Xentiña para que se una a nós eh, que nos siga todas as semanas eh, aquí a través de, de AME Radio ou pues, a través de outras plataformas que xa anunciaremos e eh, que esos martes a partir das sete e media pues, estaremos dando gerra por aquí E eh, quería comentar con vos que o Xerte Mequemeque non é só un podcast eh, Intentaremos ser o mellor dos podcast. Uh -huh, uh -huh. Moito prometer, Miguel. <laughs> hai demasiadas cousas aquí eh. igual neste este programa das promesas. Houve un programa na temporada pasada que foi o programa dos patrocinios. Pois Isto vai ser ¿por programa. estás indo, Miguel. Nada, igual hai que volver a facer outro programa dos patrocinios, pero iso mm -hmm. é es, outra historia. Eh, tampouco queremos chorar, como as, non, sí. si no, nin dar pena. Non, exacto. Eh, <coughs> eu o que hai unha das cousas que sí que quero creemos queremos deixar clara, que o tema dos podcast porque a min os podcast sempre que escoito podcast incluso vin a xente pola rúa a falar de podcast e hai xente que está burrida dos podcasts. sabe? moito podcast por aquí por alá brotan por aí por todos os lados eh, con formigas ¿no? como unha cousa así uh -huh. que está in, estendéndose dunha forma casi descontrolable e entón hai xente que os empeza como un pouco a detestar ou mirar así de reollo eh, de forma mal eu quero reivindicar que o exército meque meque vai máis aló de ser un podcast non? eu creo que sí porque é certo que os podcast eh, eu trouxe trouxen alguna, eh, alguna crenza po, o sea, informacións populares da xente que, que escoitei pola rúa de como se refiren os podcast hai xente que di que os podcast son como o novo contacto cero e apúntate o gym <laughs> sabes, non sei como non sei Eso que vos parece esa eh? ese é boa, si, sí, porque como que non escoita podcast non mola de todo eh, da que desconfiar todo mundo escoita algún podcast, é eh, si uh -huh. sí. Tamén eh, poden chegar a ser algo así como eh, o novo adopta un animal cando estás triste. Ese sería digno de as. Tamén. Vamos, que a xente parece que se tira a facer podcast porque non ten outra cosa que facer. Que sí. vos parece? Somos... Es, os, os, os podcast son un poquinho esa persoa que está na rúa en plan, tes un minutiño para falar dos mundos de África, <laughs> non te vayas, por favor. Somos uh, bueno. esa xente. Bueno, que é eso, que sí que é certo e... Y que igual empezan a cheirar, un, cheirar un pouco a viciado. Por iso creo que o xerito me quebe que distanciarse dun podcast normal. E quero eh, é pues iso, facer unha reivindicación para que no nos distanciemos de alguna forma, ainda que non de deixamos de ser un, un podcast, porque é o que é, pero bueno, buscar alguna forma de distanciarnos da normalidade dos podcasts que é bastante abrumadora. Ti, ti dirías, Teño... te dirías que o ano pasado foi un podcast normal? non sei o que foi o ano pasado uai, eu creo que foi dos menos normales que escoitei en todo foi, o ano foi o antipodcast o ano re, pasado re, quero, o concepto está moi guai quero recordar eh, que, bueno, xa sou os teus programas, eh, lembremos que cando veu Lidia ao programa como convidada, eh, comemos queixos Eh, que fixemos algún tipo de xogo tamén? Fame sí. non pasamos, non. Sí, sí, é que se fixeron cousas que non son nada. catro tipo de queixos. <laughs> eh, 4, eh. e acertei os catro, eh. Acertei os catro. Sí, sí. Moito, moito paladar que teño. <laughs> Bu, eh, aparte desto eu quería eh, fundamentar as miñas teorías tanto da rúa como as miñas propias sobre os podcast basándome nunha serie de datos que atopei en diversos medios, revistas, <coughs> incluso foros de dudas a credibilidade, pero bueno, están aí. <laughs> e eh, veñen os porcentajes. Eh, pero eso, te... veñen os porcentajes. Podes vos dicir algún deles, por exemplo, e me decides o que opinades. Que o 62% da xente que fai podcast ten problemas serios para relacionarse ca xente e ten fortes delirios de grandeza. Isto é dunha encosta que fixo a Universidade de Oxford. Delirios de grandeza. O 62% da xente que fai podcast ten delirio, fortes delirios de grandeza. Mentira, imposible. 62%. Aquí somos tres persoas. Un de nós mínimo ten de grandeza. A ver, eu, eu problemas de relacionarme, sí. Aí podes me incluir. Eu de grandeza... No, pero estás me grabando ben. Eh, creo que a miña cámara me enfoque ben a min. Eh... Vale. Eh, 82% da xente que fai podcast viviron un feito traumático que jodeu elles por completo a infancia. Estou lindo nun, nunha revista eh, mentre estaba esperando o dentista. Outro a ver... Día. Todo o mundo vive algo traumático cando foi pequeno. Estaba ou pequena. Pensando. O sea, non hai infancias felices? No Si sí que hai infancias felices, por Dios, eu considero que a miña así que o é. Eh. Bueno. Pero pero hai feitos traumáticos como enterarse Estavo De, Algúnas cousas que non vamos a decir aquí porque claro. <laughs> ah, bueno, sí, Sorpresa. Sí. <laughs> Sorpresas que te rompen con Que <laughs> si. Sí. Claro. Vale. Que máis enquisas hai? Eh, no, es que máis porcentaxes, estos son os datos, é eh? a parte periodística, a parte aburrida. O oh. 50, o 54% da xente que fai podcast non chega a fin de mes. Isto lino nun foro que se chama Parados Anónimos. Eso si sí que podemos confirmar. Si. Sí. Si, sí, no foro coña, Eh, é eh, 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 que gostaríame gustaríame sacarle unha foto e ver como hai un móvil atado con catro cables. Eh, que creo que nin está nin nos está gravando, que está peor de está, está gravando porquiño que temos aquí diante no estudo, que un porquiño. Descubrírmolo cando acabemos eh, de gravar. Teño un último dato, teño un último dato que isto, non sei, sé, estaba non sei, sé, non preguntes por qué, pero estaba comando da televisión, pasando os canais tal, eh, cae en Terce TV por as desgracias do destino. Ah, moi bo, moi bo, eh, moi boa. E escoitei ah, a también. uns periodistas ali falar de que a metade dos podcast sou os xente que fai podcast <coughs> e rojos. Es decir, que un mundo é rojo es decir, que os podcasts é un mundo endogámico. Sí, Los nichos, como totalmente. a todo. Sí, sí, sí. Bueno, Galicia funciona así. Y e máis que ¿E máis porque eh na propia 13TV, creo, que porque ainda non cambiara de canal? Eh, como o crecemento dos podcasts ha sido exponencial, o sea, creceu un, un, un triple, creo, dende Que fixo 13TV? Votar a culpa a Pedro Sánchez. ¿Qué? Porque dende que Pedro Sánchez está no goberno Triplicaron seus podcast <laughs> <laughs> Dende o 2019 <laughs> Maldito Pedro Sánchez Pero iso é pola súa voz, que tamén é como moi SME O, sea, o crecemento, <laughs> o crecemento dos podcast é culpa de Pedro Sánchez Xa está, non é máis Os datos o avalan a partir o sea, Dende que entrou no poder, triplicaron seus podcast Explícame iso, non me fales de pandemias. Explícame Porque se triplicaron os Ogallá todos os políticos falan que a cultura creza desa de forma <risa> <risa> Sabes? <risa> eh, quero terminar, se sí, teño tempo ainda Si, sí, moi rapidamente Quero terminar, pois pues, iso, facendo a reivindicación final <coughs> Pa distanciarnos de todas estas cousas que din A mi parece me ben Por iso reivindico eh, Aquí e agora, eh, perdóademe se leo Pero isto teño que lelo pues, vale. Non quero que se me escape nada Reivindico aquí agora que o xército me meque Non se xa considerado un podcast por moito que o sexa. O exército me comezques é un podcast, Mesquim, un, non podcast, é outra cousa. <laughs> A ver, explícome. Eh, o exército me quemeque, creo que é algo que non se pode catalogar, e non so estamos no, de acordo. Vale, vale. Ou donde nos categorías. Somos unha radio revolucionaria. Mm, vale. Rebelde. Sí. A eso, mira, o fando radio revolucionaria, eh, o exército me quemeque é un sentimento, unha paixón, no, mime, pero tamén é unha ficción. O sea, si, sí, isto está... por por, por moitas das cousas que acabo de decir Si, sí, estamos ora asegurándonos a parte legal para sí. evitar problemas, vale. E as expectativas bastante altas. É un pro, é un programa do povo para o povo, que é unha das frases ¿Vos? que máis te gustaron das ¿Vos? que saiu da miña boca a temporada pasada. Posiblemente, si, sí. non, non censurada. Non... Sí, das poucas que censuré, non censurei. Eh, é, é un programa para facer, creo, menos ruín a vida. Gustáme. Pero por xente ruín. por xente ten... ruín. Aí está a, o contraste. Aí queremos ver, a ver que pasa aí, ¿no? Como se golpean esos polos. Que máis? É un programa para ter unha comunidade xa e malvada conceptos que parecen contrastes, se afronte, pero non... Que se afronte só contra os demais e non entre eles. <risa> <risa> é vale. un programa, algo que xa, creo que xa o dixemos, é un programa para poñarse do lado dos malos e intentar entender os motivos que os levan a facer o mal. É un programa, entonces no de empatía, de poñerse en lugar do veciño, que, ten, que nunca tuvo un veciño un veciño odioso e quiso entender os seus comportamentos. Pois, pues, bueno, igual, <laughs> vendonos a nós igual acaba por entender algunha cousa, ou non, non sei. En fin, que é un programa que non vai deixar a ninguén atrás. Porque este é un programa para atraer e gobernarlos a todos. Gusta? Ah. Gústame, final, gústame, eh? Gústame. <laughs> e, e, que isto ven <laughs> moi ben fiado para explicarmos Para quen está feito este podcast? Exacto É verdad está Porque super... Esto está super fiadísimo, sí, eh? Si, sí. Porque este podcast non se está Bueno, este podcast, este programa Porque a xente que o este escutando na radio dirán Pero que podcast? Pois pues, te estou esto escutando na radio Pero que este programa está feito para certas persoas, non? Sí, sí. sí. Que temos a parte moi claro Que son esas persoas as que pertencen Si sí ou si sí, ao exército meque-meque Ton o que vou a facer é uh. Intentar fa falar brevemente Dese de perfil perfecto De camaradaría meque-meque sabes, como esas persoas que sí ou sí forman parte de. Así que se si estás escoitando isto e te sintes identificada ou identificado co tipo de persoa que vou a comentar agora, eso significa que formas parte do xerto meque meque. E E senón intentaremos convencerte. Venceréis, sí, pero non convenceréis. Eso é es así. Por exemplo, teño aquí eh, apuntado estamos que estamos moi orgullosas e orgullosos e realmente interesadas por aquelas persoas que cando chove e caen chuzos de punta van co paraguas aberto por debaixo dos soportais. Molestando a xente que non leva paraguas. A topísimo. Que a me teñen dado, Eso con paraguas dentro dos soportais. Y... Medio Santiago é así pa dentro das nosas filas. Perfectos, é que son perfectos e perfectas. Fazen Ou a xente normal. que rouba paraugas. No súper, no médico, sí, por todos lados. Exacto. En Santiago se rouban moitos paraugas. Vale, tamén por exemplo, podemos decir que serían perfectos e perfectas aquelas persoas que ocupan co seu coche dúas plazas de aparcamento no canto de unha. Que comentabas ti Miguel outro día cando estábamos debatindo isto, que ten así como certo matiz isto, non? Porque pode ser que en verdade sea como unha especie de Mm, feito bo que intenta que a xente odie conducir. Mm -hmm. é unha sí, teoría de ecologista que teño eu. Explica esa teoría. Xañando outra vez o voto de Pacma, un ano máis. Outro ano, sempre, pero sempre, <laughs> da que se deixa un medio tirar a basura, pero bueno, sempre hay que hai que estar do lado de A miña teoría de ecologista sobre a xente que aparca eh ocupando dúas prazas de aparcamento é que queren que sacarnos da condución, queren que cheguemos aos centros da cidade e non atopemos onde aparcar e que nos caigamos en todo. E iso, día tras día, vai va che mimando a moral, ¿no? acá, diciendo, pues, non? E acabas dicendo, pois non collo o coche, ou collo o transporte público, ou... Cajo, non. O sea, estaría como convertindo a xente sexto... en ecologista sin darse de mm. conta. Claro, un xesto malvado de primeiras, pero acaba por tornarse bien, atencio... bien intencionado cara ao medio. Bueno, mm. tenemos que revisar ese punto. Si, sí, sí. a mellor xa non nos gusta tanto, pero sí. Exacto, exacto. <laughs> Tamén vou a meternos saco a esas persoas que viviron fora do país e cando veñen, Mm -hmm. son como que se sinten máis da lá que daqui dous meses, vamos a poñerlle, non? dous meses, e chegan como hasta con acento e din que lles costa falar sin el non? Se, se é que... Se si es que, o, como se decía, scarf, ¿no? non tira para atrás. En plan, elvide más scarf. Non se di bufandas en inglés. A mí eu estou aquí metendo a zoca Pero muchísimo. é a primeira vez que escoito alguén dicir scarf. Pero Que que se Traduce aí? Non é bufanda. Ah, ah, scarf. Oh, scarf. Ah, vale, vale. É eh, que eu non sei inglés, a ver. ver. Oh, ver. <laughs> Hai que usar máis o Duolingo, eh. eh que é que estou É exemplo clarísimo dunha eh, persoa que non sei nunca do seu país. É eh, verdade. No, no, ese, o, él, él é outras el, linguas. Ele dos que pensa que para sair do país primeiro ten que coñecer o seu propio país. E até que se recorda todas as puntas de Galicia non non fora. Ese é boa. É así. Ese é boa. Veña, pois sigo, eh? Vou a dicir unhas cuantas máis, tampouco me vou a flipar. Esa xente que vai á biblioteca pública a ligar e non a estudar, saudamos desde aquí a todas e todos os estudantes da Conchi Uh -huh. Porque están facendo un grandísimo labor para formar parte desta de de camaradería meque meque. Levan anos escarbando, eh, labrándose esa etiqueta. Mantendo Exacto. viva a ligoteca eh, nocturna, Exacto. 24 horas. Eso é así, hai que valer para iso eh? Uh -huh. que Eu iría ten... dormir. a dormir. Hai que valer ter cara. Exacto. E eh, poderías tamén reclutar, pois, a esos cuñados que protagonizan eh, as nosas comidas familiares, maravillosos, que sei sí que están en perigo de extinción, así que se si atopades algún de Miguel. <laughs> Teñen medo de... Eu penso ahí. que si, sí, que xa teñen un pouco de medo. A ese amigo que che dixo que xa está chegando, pero aínda está acabando de ducharse. Oi, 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 por favor. Todos temos ese tipo de amigo. Ou a ese chaval que outro día coincidí con el no bar Pedrito, ademais, e se acercou a min a ligar, e tiña como moi memorizadas as frases que quería propoñerme para ese ese fin, que non entenden aínda moi ben calera. Esa persoa tamén forma de xa... Esa xente que... de que... Eh, a, diante do espello, interpreta a situación e para poder elevarla o mellor posible. Pois pues a mí pareceme entrañable. Pero o peor é elevar frases aprendidas para ligar, porque son frases como... Podes nos mm. decir alguna? Sí. Só so, por curiosidade. Ua, unha vez, acer esto é real, de verdade, eh, acercouseme un rapaz dicíndome, mira, sabes que? E eu, que? Que meu abuelo te moitas leiras. Era de Santa Coma Fijo. No, era de Melide. Xa <laughs> o sea, non tiña oportunidades nin desde o principio, no, sabes? Verdad, Pero... É, é. Pero chamou má atención e despois o peor de todo que foi a amiga do lao, como non funcionou comigo, e repiteu o mesmo canto. E si funcionou. Oh, hostia. Bueno, claro, claro, porque aí teño outra teoría. Sobre, teño teoría sobre eso. Eh, abrir teoría. Te, teoría moi <laughs> breve. Teño teoría de, breve. Que, de que, esa xente, vale, esa xente, claro, se si usas esos comportamentos é porque en algún momento funcionaron. Sí. Porque senón diría, hostia, isto non está funcionando. Vou a reenconducir a situación. ¿Mm? Ou non. Ou porque estás esperando que a persoa que sí que lle funcione <laughs> si sí sexa indicada. <laughs> tamén. pode É un pouco egocéntrico ese pensamento, pero pode ser. Claro. Bueno, xa acabamos. Eu creo que sí. eh, tampouco vamos a facer aquí alusión a moitas máis persoas que forman parte do Xerito Mequemeque. Sí, pues, xa eh... deixaremos máis adiante oh. en cada programa mellor unha alusión. Lanzamos varios, sí. Lanzamos podemos, varios. Lanzamos eh... varios sí, eh, podemos recoller cada, cada programa e dicir, pois pues este, este, outro, tal. E para que quede claro que en, que, que en forma parte dos Mequemeque, pois pues, temos uns mandamentos que hai que cumprir a raxa que hai que cumprir a tarde e que escoitaremos con perigo de que? Agora. con perigo de expulsión con perigo de ningún con perigo de entrar non de meque meque ah. os mandamentos meque meques amaralos meque meque por riba de todas as cousas non tomará o nome de monquiqui en balde santificará as merendas vendo o xabarín honrarás a carmiña bacaloura acabarás con ultraheróes sen vacilar nin un só segundo. Faralo mal sempre que poidas. Mentirás a te estoupar. E non codiciará las galletas dos demais mequemeques. E estes son os dez mandamentos mequemeque. -meque. Clarísimos. Pero iban 10. Clarísimos. Clarísimos. Claro, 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 iban 10 iban dez. Iban dez mandamentos que hai que cumplir a raxa tabla para formar parte dos meque meque. Uh -huh. Entonces, se os cumples xa está. Se si os cumples xa está. Eh, non cumplirlos tamén é bastante meque meque. E non hai ningún perigo de ningún tipo de expulsión do xercito. Nah. Entón, se si entra xa é eh, barra libre. Claro, claro. Vale. Aquí afiliar a todo mundo. Sin filtro, porque de xo vai o asunto. Claro. <laughs> bueno, o, o filtro, hai varios filtros, pero bueno. o no, máis ou menos, entendido está. O filtro é o mal. Exacto. O filtro é o mal. É, eh, como non, eh, para Xurar estes mandamentos, temos que pronunciar o xuramento Mequemeque -meque, que tamén Dende aquí é dende a casa, o sea, que nos estea escoitando que o diga, por favor. E que queira formar parte do exército Mequemeque, se non queres é igual tamén o repites. Exactamente. Se non estás escoitando no coche, para o coche un momento, eh, repite con nós. O... Non veso facero ben, Tenho que. <laughs> Sigue conducindo, <laughs> solta o volante, <laughs> alza o brazo. Eh... É broma. E xuraremos solemnemente o xuramento mequemeque. -meque. Xuro solemnemente, xuro, xuro solemnemente, solemnemente que as miñas intencións non son boas. Que as miñas intencións non son boas. Venerarei cos meus actos malvados. Venerarei cos meus actos malvados a toda a camaradería mequemeque -meque. e xuro rebelarme, sublevarme e alzarme. A toda a toda camaradería, camaradería me que me e xuro revelarme, sublevarme e alzarme y en servizo do mal durante toda a miña curta e ruín existencia. En servizo do mal durante toda a miña curta e ruín existencia. E así será Meque Meque, así é como un forma parte deste de standaina Meque Meque, deste xerte Meque Meque, é que arrincamos, arrincamos con forza, eh. Teño que parar isto ahora mismo porque está, sabes, eu, so, eu soñei con esta, con esto. Con este momento. E nunca o vin tan así, sempre era, boa, va a facer o ridículo, pero no. Pero mandamentos yo, e xuramento. Mandamento e xuramento. Encadenados, que, eh? Vimos, vimos Enca forte, eh. Ni Moisés fai esto. No. no. <laughs> no de a agua, Era unha tontería a con esto. E é por iso que vimos pegando forte, como non, e, e aprendendo da primeira tempada, como non, e é que xa hai cambios. E como veredes, estamos xa chegando ao... ao final do programa, porque este ano, esta tempada, os programas do Xer de que non durarán unha hora, porque entendemos a xente que escuita a radio, que escuita os podcast, e pasarán a durar media horiña soamente. E... O mellor de todo é que xa nos van a poder ver a través de plataformas como Youtube, Facebook <laughs> e mil no, Facebook, plataformas. Facebook está morrendo. <coughs> Teño outra teoría. Sobre abrir teoría, no. Non abrimos teoría, fechamos teoría. <risa> <Pero> <risa> Porque queda un minuto. Sobre sobre Facebook, <coughs> moi chula pois pues garda para cando sexa o programa vale. do Facebook e é que nesta tempada, pois pues iso, os programas durarán menos e xa non haberá seccións, como pudidades ver, agora falaremos dun tema en concreto eh, pois pues iso, daremos lle voltas a estas movidacas, en este primeiro programa foi unha presentación de como vai ser o estan El... dan esta nova endaina. Vas facer adelanto? Para crear un un plot un plot twist O hype, o hype. A ver, eh a existencia dos mequemeques é eh, o mal e a maldade, así que no próximo programa falaremos da maldade e daremos tips, tips amigos, tips para ser máis malvados que nunca. E os que mal son a palabra tip para ser malvado, como tip para tip. ser malvado. Tips, clic clics E <laughs> así é, xentinha, pois pues nada eh, Moitísimas grazas <coughs> morte, por... morte os anglicismos morte... Si, sí, pois pues a verdade que si sí, que... eh, pues sí. Era unha das persoas que tiña apuntada Esas persoas que Querín. Din... falan con anglicismos <laughs> Eu tiña apuntado un Berlusconi <risa> <risa> Así Que vendeuse a Putin por cazos míseras botellas de vodka <laughs> Eso é es espírito me que me que total <laughs> eh, e eh, con isto eh, deixamos este, este primeiro programa Meque Meque agradecer aquí aos Meque Meques a Miguel, a Lidia uh -huh. e a, a Carlos a, a, obrigado, a Martín que hoxe houve un, pre, un problemillas aí que non saíron, como tiñan que saber a parte Está sufrindo moito visual a vamos Belén, a pensar que o fixo adrede porque é un grandísimo Meque Meque sí, para ir fastidia o primeiro programa a Belén porque estivo aí aguantándonos tamén detrás de, da cabina e como non a nosa voz narradora mm. Que a Antón Rubal, eh, grazas por poñerlle voz ao malvado Mequemeque que nos guiará esta tempada. Xa, <susurra> cotemos aquí, pode facer unha Onda Vital. Animaste, para fechar o programa. Pois pues vamos eh, e ca Onda Vital e eh, fechamos o programa. Dale. Onda Vital xa!